Os nenos de Nero de Quinto vamos vos contar un conto de Castelao que se titula A lúa e o sol. Nunha noite clara estrelada, a lúa e o sol mirábanse desde o ceo. Eles eran amigos, pero tamén tiñan unha pequena disputa que duraba xa moitos días. O sol quería ser o máis brillante do ceo. E a lúa quería demostrar que ela tamén tiña a súa beleza. Un día o sol dixo: eu son quen ilumina a terra durante o día. Todos me ven e gozan de mí. Son o rei do ceo. A lúa, que escoitou esas palabras, respondeu con calma: eu, pola miña parte, tamén teño a miña propia magia. Cando a noite chega, son eu quen trae paz e calma aos animais e as persoas. A xente tamén me observa e me admira. O sol, un pouco molesto, decidiu facer un reto. Vou ver se podes brillar máis ca min cando chegue o día. Se non o consegues, eu gañarei este recurso. A lúa, con moita paciencia, acertou o reto e dixo que mellor sabía facer. Comezou a brillar unha luz suave e doce, mentre tanto o sol brillaba forte e resplandecente no ceo. E ao cabo de pouco, o sol comezou a brillar. Descubriu que estaba chegando e debía descansar. A lúa, sen presa, seguiu no ceo, iluminando súa luz ata a mirar chegar. O sol, ao ver isto, comprendeu algo moi importante. 20 veces polo brillar forte durante o día. Pero ti, lúa, tes o poder de facer que a noite sexa tan fermosa e tranquila. Non necesitamos competir. Cada un de nós ten o tempo e a súa beleza. E desde ese día, o sol e a lúa aprenderon a respectarse e a compartir o ceo, sabendo que non hai nada mellor que ser un bo amigo e traballar junto a outro.